O Concello de Pontevedra está a executar neste momento máis de 5 millóns de euros de obra pública. Os concelleiros responsables de obras e espazos públicos, Demetrio Gómez e Alberto Ubiña, deron conta esta mañá dos traballos que están en marcha en distintos puntos do Concello, tanto no ámbito urbano como no rural. A reforma de Fernando Olmedo e a Seca, os campos de fútbol, as obras do pabillón municipal, a mellora da mobilidade nos centros escolares ou as rozas son un exemplo de todos estes proxectos. Tanto obras de sostemento, de xardíns, de espazo público, no urbano, no rural, como obras que se están facendo en equipamentos ou no espazo público, que superamos os 5 millóns de euros. Hai toda unha quenda de obras que están a piques de rematar e outras que van avanzando ao ritmo que estaba previsto. Pois Fernando Olmedo avanza o ritmo previsto, está para empezar de inmediato a Rúa da Seca, xa está en marcha a virxe do camiño, prácticamente rematouse o eixo central de comunicación en Lourizán, con Matos da Trepa, e xa vos digo, sumamos 5 millóns e medio de euros que se están executando. No que as praias e parques e xardín respecta, o concelleiro Alberto Ubiña informou a Comisión de Mobilidade que o operativo das praias fluviais estará en marcha dende esta fin de semana. O Servizo de Socorrismo estará operativo toda a semana na praia fluvial do Lérez e nas fins de semana e festivos en Ponte Sampaio. E entón esta fin de semana xa lanzamos as praias de Pontevedra a pleno rendemento e funcionamento para a propia tempada estival. A isto hai que sumar, dende logo, na praia do Lérez, o investimento que se realizou este ano de preto de 1 millón de euros para a ampliación da praia fluvial. En relación aos parques e xardíns, acondicionouse o espazo verde do Camiño Vello de Castela, así como as rotondas ao longo de José Malvar e 12 de novembro. Próximamente executarase a rotonda entre a rúa Teixoeira e Eduardo Pondal. Por lo tanto, que nos vai quedar despois de todas estas actuacións vai ser un eixo que lle vai a dar continuidade a toda a cidade respecto das zonas verdes, comezando pola parte máis baixa, Ponte das Correntes, José Malvar, subindo por esa mesmo vial, José Malvar, as dúas rotondas que hai, seguiremos, pasaremos a Pasarela, temos ali en 12 de novembro aquelas dúas rotondas nas que xa se actuou, e baixamos a Rúa Teixoeira, Eduardo Pondal, e de Eduardo Pondal Augusto García Sánchez, Praza de Galiza, e rematamos en Praza da Liberdade. Lembraron tamén nesta xornada que están en execución a Praza de Galicia, así como as rotondas coa Praza da Liberdade e Augusto García Sánchez. Unha comisión onde pudesen presentar esta suxestión por escrito e ademais as comentase.